O bipartito entre o BNG e o Partido Socialista está en riba da mesa. Así o anunciou esta mañá Miguel Anxo Fernández Lores tras celebrar onte unha asemblea cos afiliados. Acordamos iniciar unhas conversas co Partido Socialista para valorar a posibilidade de facer un goberno de coalición, que eso non implica que vaya a ser certo nin unha cousa nin outra. Vamos a ver en que disposición está o Partido Socialista para ver se interesa, desde o punto de vista dos cidadáns de Pontevedra, facer un goberno de coalición, porque vai a ser máis positivo que gobernar en solitario. Teremos que analizalo nos próximos días e, a partir de aí, a seguir traballando, que para o que nos votaron os veciños e veciñas de Pontevedra, para seguir gobernando esta cidade e poñela no máis alto. Lores comprometeuse esta mañá a rematar o vindeiro mandato. O facía en resposta ás declaracións do Partido Popular, nas que lle pedían que garantise públicamente a súa intención de quedarse na alcaldía os próximos 4 anos. Si antes del pleno de Constitución del día 15, Lores garantiza públicamente que va a seguir los 4 años, yo no presentaré mi candidatura a la investidura. Sí, vou estar 4 anos máis. Eu nunca dixen que non iba a estar 4 anos máis. Non sei, eu supoñome que é unha especie de noticia ou de información interesada que ademais non ten sentido. En todo caso, eu non me vou a ir. Eu non me vou a ir. E, en segundo lugar, tamén están equivocados, porque isto é un proxecto colectivo. Isto é un proxecto do BNG, do equipo do BNG e de moitísima xente que quere que sigamos traballando por esta cidade e poñéndoa no máis alto. Con esta confirmación por parte de Lores, haberá que esperar para saber se Rafa Domínguez cumpre coa súa palabra e non presenta a súa candidatura á investidura. De momento, o alcalde en funcións aproveitou a ocasión para pedirlle aos populares que presenten un proxecto para Pontevedra. A mí o que me extraña é esa falta de confianza no proxecto do Partido Popular. Bueno, eu estou convencido que non teñen proxecto, pero eso, en todo caso, é unha visión miña. Pero que eles mesmos digan, se se presenta este señor, yo non tengo nada que hacer, é unha falta de confianza nun proxecto do Partido Popular para Pontevedra que é absolutamente vergonzante. A mí me daría vergonza decir unha cousa dese tipo. El terá que presentar un proxecto para esta cidade e os ciudadanos valorarán. Na asemblea que celebrou onte o BNG, os afiliados mostráronse satisfeitos do traballo realizado e valoraron positivamente os resultados electorais que situaron aos nacionalistas como primeira forza de novo en Pontevedra.